Fernando, primeiro de nada, como sempre, unha valoración do partido de hoxe. Bueno, pois un partido típico de unha competición eliminatoria onde, está xogando a veces con resultado. Depois, o partido en sí, creo que saímos ben, intentando, facer o noso show, pero non estivemos acertados no último cuarto, fallando ocasións, e sobre todo un pouco esas vigilancias cando nós temos o balón, non andamos moi acertados, e eles caso asaron, fixeron algunha ocasión, e nunha delas puxeron o partido costa arriba. Sin máis, creo que xogamos todo o rato en campo deles, pero é certo que ese bo traballo pola súa parte, que competiron estupendamente, puxeronse por diante e puderon meter algún gol máis. Nos, depois, no segundo tempo, é certo que xa arriscamos un pouco máis, intentamos deixar abertos a Fran e a Carlos, intentar ter superioridade por dentro, chegar por fora. Creo que tuvemos ocasións para marcar antes do gol, pero non as metemos. Tuvemos con esa incertidumbre do resultado ata o final. Ese foi un pouco o partido que vin, así que super contento de pasar a seguinte eliminatoria, e agora a recuperar e a pensar xa no seguinte que temos o domingo. Isto parece que queda pouco, pero a verdade é que a dificultad para ganar aquel partido van sempre claros, e o domingo, por suposto, que necesitamos o mellor de cada un de nós, como nas últimas xornadas, para intentar ser o partido dentro outra vez. No partido de ida destes de oportunidade a 6 xogadores en idade xuvenil, neste 4, tamén unha boa oportunidade de Copa para que esa xente, xa tamén con menos minutos, e os xuveniles vayan tenendo oportunidade. Sí, está claro que ao final eles están, a parte da temporada que fixeron co xuvenil de provincial, ascendendo a Liga Gallega, están todos os días nos adestramentos con nós, son xogadores máis da plantilla, están ben rodeados de bons veteranos que sobre todo para eles, que ahora mismo non se den conta, é un valor incalculable adestrar con xogadores que non me falta nombrar, e depois equivocarse, nós intentar ir dando oportunidades, que teñan a paciencia suficiente, o sacrificio de tratar de mellorar, de escoitar. Ao final isto é para eles, o club tenlo claro, nós tamén. É dicir, a filosofía, o traballo con a xente de abaixo, creo que está sendo bo, e vamos a seguir apostando por eles, está claro. Así que sigan na mesma línea, que seguro que terán máis oportunidades, e o club ten que diferenciarse, ten que ser unha referencia para todo aquel xogador talentoso que sea do Orense, e podamos ofrecer a oportunidade de ser futbolista.